Hoxe faremos ensalada de pasta ao aliño. Para esta receita necesitaremos 200 gramos de chícharos, 6 lonchas de xamón york, 1 kg de pasta, 200 gramos de millo, unha lata de atún, 10 ml de aceite e vinagre, 2 pizcas de sal e 6 ovos. O primeiro que faremos é lavar as mans e, posteriormente, secalas. Botaremos auga nunha pota e deixaremos que ferva na vitro. Neste caso, poñeremos a vitro a máxima temperatura, que é 9. Facemos o mesmo coa pota dos ovos. Unha vez que a auga ferve, vamos ir incluindo os ovos pouco a pouco, con cuidado de que non rompan. Tapamos e facemos o mesmo coa pasta. Remexemos para que a pasta non se pegue. E añadimos unha pizca de sal. Deixamos que coza tanto a pasta como os ovos. Unha vez que a pasta xa leva bastante tempo cocendo, añadimos os chícharos. E volvemos a remexer. Tapamos e apagamos a vitro. Unha vez que a pasta está ao dente, sacamos a pota e vertemos a pasta nun escurridor. Botaremoslle auga para cortar a cocción. Sacamos os ovos e vámolos ir poñendo nun sitio aparte que non sea a pota. Neste caso, o lavamans. Vamos ir pelando os ovos pouco a pouco e lavándoos posteriormente. Unha vez que sacamos a cuncha, lavámolos. Coa axuda dun rallador vamos ir cortando os ovos en cachitos finitos. Se non temos ese utensilio, vale igual un coitelo. Añadimos o bonito e añadimos tamén o millo. Podemos botar calquer ingrediente que queiramos. Añadimos tamén o xamón york previamente cortado e unha vez que están todos os ingredientes, remexemos. E por último, aliñamos. Podemos aliñar ao gusto, dependendo de como lle guste a persoa que realiza esta receita. E este sería o resultado final. Podemos añadir tomate para que quede mellor empratado, pero como queirades.